si ya estamos y damos unidad al acto, porque luego viene el presidente de la Junta a cerrar, antes de venir a echar la embajadora, y así ya vemos el acto seguido. Si quieres que me presentes tu nombre, preséntate, que va a hablar por o grites un poco, y después por Willow. Maestra de ceremonias, si doy yo como ponente. No tengo el currículum delante. No me tengo ninguna presentación. A mí me perdona, profesor de no sé qué. Simplemente el orden y ya está. Esta es la última sesión. Sí. Bienvenidos a lo que es la última sesión de presentaciones de trabajos. La primera persona en hablar es el doctor Ramón Maiz, que todos conocemos por su magnífica capacidad de organización y, si habéis mirado la web, también su magnífico trabajo como académico. Luego hablará Paul Willoway y lo que vamos a hacer es que Paul hablará y yo traduciré, como puedo, a castellano su trabajo. Doy la palabra, pues, y con mi gratitud por todo lo que ha hecho, al doctor Maiz. Muchísimas gracias. Na miña intervención, que acortarei, vai ser a última sesión, aos puntos esenciais e que teñen vostedes no material que se entregou para o simposio. Confeso que no comezo tiña certas dúbidas sobre o alcance que iba cobrando a miña tentativa, que non é outra que dar conta dos principios e das actitudes que están detrás da excepcional trayectoria de Salvado. Pero na medida que foise desenvolvendo o Congreso, a verdade é que fun confirmando as miñas conviccións primeiras, realmente a sustantividade e o labor de Salvado non somente excepcional na súa época, sino nun discurso que di moito na actualidade, para os nosos días, o seu carácter presente, non somente pasado, pois motívame aínda máis a insistir que estamos, e este é o argumento xeral da miña intervención, non somente diante dun saber práctico e humanístico, que tamén, senón que estamos ante unha auténtica visión. Nas súas palabras, fala de teoría. Unha visión da cultura e da civilización que eu escollerei e exporei sobre unha tensión entre diversos elementos na súa obra e entendo que esa ricaz tensión entre eses elementos é onde reside a súa achega fundamental, como digo, non para o século XIX, que tamén, senón para os nosos propios días. Esa excepcional obra que no seu momento Florence Nightingale soupo ver denominándoa Nunortia Exception. Pois esa idea de traballo excepcional non é unha mera improvisación, sino que o resultado do que el considera unha teoría, a miña hipótese ten detrás unha teoría, e a miña práctica é a realización desa teoría, que el ten regulado as miñas actuacións aquí, en Nova Nursia. Esa hipótese non é outra cousa que a posta en práctica daquela teoría co obxectivo de acadar o noso caritativo, desexado e sinceiro obxectivo. É dicir, non se trata simplemente no curso da súa aprendizaxe de un saber práctico, humanístico, senón tamén dunha concepción distinta, dunha auténtica, por falar nos seus términos, de hipótese Salvado, un método que está presidido tanto por ideas e valores, por principios, como tamén por algo moi importante, que son, neste tipo de traballo, de relación entre culturas e civilizacións, polas actitudes, como tentarei mostrar. O fío do Congreso ficou de manifesto que
Este método de salvado é o resultado non dunha concepción inicial, senón da prolongada aprendizaxe, ensaios, erros, conflictos, negociacións, o fío dunha trayectoria dialóxica co mundo aborixe, e onde o punto de inflexión veu constituída polo grande experimento, o fracaso daquel sacar do seu entorno comunitario e natural algúns aboríxenes para educalos more occidental en Europa. Del non se produciu o fracaso de salvado, como ten subliñado algún autor do seu enteiro proxecto, Hills, por exemplo, ou Wright, esa idea do gran experimento como fracaso do proxecto civilizador, senón precisamente a autocrítica dos métodos iniciais e a revisión dos seus postulados na súa actitude permanente de autocorrección do seu paradigma inicial. Por tanto, chegada progresiva e chegada, ademais, a un método e a unha visión radicalmente distinta da que se estilaba, e mesmo diría, aínda se estila entre nós ca reiterada aparición de mentalidade e cultura xenófoba, racista, que non é un problema do século XIX, sino que un problema que nos atinxe mesmo na actualidade, como estamos a ver, na nosa propia e civilizada, culta Europa. Entendo que o cerne desta trayectoria de Salvado pode ser interpretada, e esta é a miña aposta, que desexo compartir con vostedes, é produto dunha creativa tensión entre elementos de varia procedencia, e que, xustamente, na riqueza de temas, de actitudes, de perspectivas, de argumentos, é onde agroma esa creativa tensión que aporta, como dixen antes, non somente ideas, senón tamén actitudes que rompen como unha tensión non resolta, pero rompen abertamente cas teses da superioridade indiscutible da civilización occidental, a teoría da Doomed Race Theory, a teoría da raza esmorecente, en definitiva, consonte aplicacións de estándares exclusivamente externos. Salvado móvese ninguna perspectiva exterior europea, pero tampouco na aceptación pasiva no seu maravillado descubrimento dos aborixes a idea dunha cultura no seu estado prístino e irreprochable. Descubre tensións, problemas en ambos os dous mundos e, polo tanto, non se queda con ningún deles porque ningún deles para el é a perfección. Non é un mundo soñado de Australia, nin é un mundo superior da civilización europea. E nesa tensión é onde agroma o máis valioso para nós e para hoxe da súa trayectoria. Explorarei brevemente algunha destas tensións. A primeira delas é, desde logo, pola súa condición misioneira, a tensión religión-secularización. Porque chama poderosamente a atención en alguén profundamente cristián que dedicou toda a súa vida pois a ese compromiso católico máis difícil imaginable naquel contexto, naquela frase súa, cando lle ofertaron o bispado de Lugo de prefiro as almas ás rendas, voume para Australia, pois ese compromiso católico e misioneiro constitúe unha parte central desa visión religiosa que recupera para nós, non somente naquela época, ese sentido prístino de religare, de buscar relacións, estreitar vencellos entre os seres humanos. Non é baladí, polo tanto, a propia elección da comunidade, porque non é somente a misión, é a misión non para o mundo blanco, senón a misión canda os aborixes. Dinos el, en Australia, os europeos absorben toda a mente, todo o tempo, todos os medios dos misioneiros, e os salvaxes permanecen enteiramente abandonados e esquecidos. Todo, absolutamente todo, faise a prol dos europeos, nada, absolutamente nada, a prol dos aborixes. E, por tanto, unha escolla, unha decisión inicial
que non é baladí, e que despois virán a revisión do seu método, pero xa desde o comezo, a súa trayectoria constitúe unha rara excepción, como el mesmo entende o seu labor. Decíamos religión, secularización, porque o fío desta idea, vocación religiosa, sorprende unha insólita vertente secular, mesmo diríamos materialista, que acompaña, fructifica e mesmo se contradí de xeito fructífero coa súa visión religiosa. O leva a considerar, por exemplo, que o benestar físico, o cuidado do corpo, da alimentación, a saúde dos aborixes é algo prioritario a salvación das súas almas. Daí esas frases, compre atender aos seus intereses espirituais, pero tamén os temporais dos aborixes, velaí a necesidade de que a misión se dote de cantos bens materiais sexa posible, non para enriquecerse la mesma, senón para suministrar todo o necesario a cada familia aborixe que, abandonada a súa vida nómada e desexe establecerse nunha paraxe determinada. Ese cuidado, atención ás enfermidades, á saúde física, que lle valeu o título aquel de Bolia Gumbar, no, de médico, de grande doutor, esa atención mesmo ao exercicio físico ao aire libre, non só ao traballo agrícola, a higiene das instalacións, aire fresco, iluminación das estancias de residencia, o respecto ás actividades nativas de recolección, de caza, de vagabundeo no ermo, constitúen esa outra dimensión de atender a dimensión práctica, material da súa vida. Resulta sorprendente, cando menos, e compre chamar a atención, que non é tanto a formación intelectual, nin sequera religiosa, senón que Salvado centra nas súas estructuras familiares, económicas e sociais, no seo do cal desenvolven as súas vidas os aborixes, o elemento central moi por riba da súa pronta, inmediata, rápida conversión á fe católica, como adoitaban facer, por certo, as igrexas protestantes anglicanas. Esa prioridade do traballo manual sobre o intelectual, polo cuidado da saúde e da alimentación, antes que polo alimento espiritual da doutrina, polo exercicio físico, o que el denomina sistema de traballo físico, algo sorprendente, criticando, son as súas palabras, aquela obsesión por soamente, e subliña el con grandes letras, ensiñarlles a ler e a escribir. Nada hai máis que ver a súa interpretación neste sentido material, vital, atendendo ao benestar, frente a todas as teorías da mortalidade dos nativos basadas no seu carácter, na interpretación racista, de raza en desaparición ou ben dos disiños da providencia divina, a idea ben sintética. Os nativos morren de 3 causas ben concretas, nos di. As enfermidades que lle temos transmitido, 2, o arsénico, 3, as armas de fogo. Aí lo compre engadirmos a diagnose das causas da vulnerabilidade dos indígenas que, lonxe de a situar na súa deficitaria fisioloxía, como a sazón se facía, ou no seu carácter físico, ou ben no carácter espiritual, ou sin alma, que decían os anglicanos a sazón, establece esa perspectiva de analizar de xeito concreto, e como logo veremos, a atención demográfica e estatística a os hábitos, tradicións na que viven os nativos, mentre sufren ese aclarado étnico, diría Anahevich, clearing the wet belt, ¿no? Aclarado étnico, diríamos hoxe, limpeza étnica a que foron sometidos. Vinculada a esta dimensión temos unha segunda, razón, sensibilidade. Ya non falamos tanto de principios como de actitudes, decía antes. Certo, Salvado presta do que os antropólogos chaman ese coñecemento local, unha extraordinaria, exquisita atención aos feitos. Os feitos, que insiste sempre, frente a grandes e vagas concepcións racistas ou mesmo religiosas, esa atención
aos feitos, pero tamén detrás dese coñecemento local, un coñecemento que transmuta e invirte a relación tradicional do predicar e transforma o predicar non tanto nun falar como nun escoitar, que é o que chama a atención, a capacidade de aprendizaxe de escoita que o distingue de todos os seus contemporáneos, dase a man non somente unha dimensión, diríamos así, cognitiva dese coñecemento situado e local, senón tamén cunha actitude extraordinaria de unha capacidade no que semella que a sensibilidade humana, a capacidade de empatía, xoga un papel fundamental. Tense sublinhado moitas veces as súas diferencias ideolóxicas co seu inicial compañeiro de fatigas, Serra, sendo este, como era, un católico tradicionalista, mesmo carlista. Eu destacaría outra, que está presente nos biógrafos. Rousseau fala del dicindo a cold rationality, a fría racionalidade de Serra chocaba tamén ca capacidade de empatía de Salvado na súa relación co outro. Esta rara síntese de razón e sensibilidade, esta atención ao cuidado, a súa simpatía pola fauteza, pola intelixencia, pola cultura, ritos, música, danzas, mesmo tatuaxes, ese maravillado descubrimento da capacidade de vivir en aqueles aborixes con dignidade nun entorno, en moitas ocasións, tremendamente hostil. Nada máis que ver os seus comentarios, non só do coñecemento local e a capacidade de construir os vocabularios demorados das variantes dialectais das linguas e dos dialectos Joet, senón tamén a súa entusiasta valoración da lingua. A linguaxe australiana, di el, nada ten desgrebio cultural. Pola contra, está dotada de sons graves e sonoros, moi semellantes aos armoniosos da nosa lingua, e flexibles e suaves como os mellores que posúe a lingua italiana. Hai algo máis que coñecemento local. Hai valoración sensible de poñerse no lugar da outro, capacidade empática, en definitiva. Isto nos conduce rapidamente á terceira dimensión, tensión creativa, insisto, non sempre compatible. Non é a conciliación de opostos, senón, insisto, tensión entre interese e emoción. Chama, por exemplo, a atención na súa obra que valore un concepto que reitera nos seus escritos, insisto, que teñen auténtica natureza teórica, porque o repite unha e outra vez, a idea de autointerese, self-interest. Non se trata somente de que os aborixes, como base indispensable da súa autonomía e liberdade, dediquen parte do seu tempo ao traballo agrícola. Logo falaremos desto. Deben posuir, ademais, ao seu xuízo, un abano de incentivos selectivos materiais. Velaí ese papel de interese. Dinos el mesmo un dos principais móviles das accións humanas. Quizais o máis importante, o interese, e subliña esa idea de interese. Curiosa filosofía utilitarista para un sesgo humanitario que lle dá a toda a súa obra. Ese realismo, ese autointerese que el considera, mesmo nos seus escritos internos, os reports, information, por exemplo, como falando sempre de aceite que move precisamente, que leva a apreciar o interese, non é somente o incentivo material, é ademais a base de algo máis importante, é o autorrespecto e a autodignidade dos aborixes. Non é simplemente propiedade capitalista. A apropiación do froito do seu traballo agrario constitúe un incentivo selectivo material e moral, identitario. Singular filosofía ilustrada e utilitarista que adiante unha histórica reivindicación das comunidades indígenas en Australia sobre a igualdade na paga, equal pay movement, en demanda precisamente dunha retribución xusta para o traballo. Este autorrespecto e dignidade, como digo, dase a man con esa outra dimensión, a valoración dos intereses, da dimensión do cuidado e da empatía, a estima, o afecto, a paciencia infinita que ven precisamente, se diferencia claramente dos protestantes, esa subliña permanentemente. Mentras a misión de Nova Nurxia, os nativos se achegaban, entraban, saían, existían diferentes niveis de achegamento, como vemos no propio deseño da misión,
podían ser visitados polos seus familiares, habitar vivendas deseñadas para comunidades familiares de tipo aborixen e non occidental. As misións protestantes, nos di el, na súa relazione, as misións protestantes eran conducidas as máis as veces pola forza e as tentativas de fuga se multiplican, sendo devoltos case sempre con violencia e esposados, con le manete di ferro ai polsi, devoltos, cas man presas, mentras na súa misión, a entrada e a saída, e os diferentes niveis de pertenza en diversos círculos físicos da misión era un elemento fundamental. Isto nos confronta con unha cuarta dimensión, artificialidade e naturalidade. A civilización, que o seu proxecto require, sabémolo dentro do século XVII, a saída do estado de natureza. Isto é, o abandono do nomadismo tradicional no ermo, onde os indígenas adoitaban, naquel momento, cachegadas dos blancos, ser víctimas non da limpeza étnica, senón do xenocidio sistemático por parte dos colonos. O método salvado, polo tanto, é saída do estado de natureza e ese artificio civilizador de Nova Nursia. Todo ese deseño institucional das vivendas, da estructura do espacio, da agricultura que vemos nese complexísimo deseño de innovación institucional, as súas tres zonas de achegamento e de instalación dos indígenas, estable, menos estable, ocasional, dimensión de deseño e de innovación institucional que merece moitísimo atención, habida conta de que aquí tamén se presta esa atención ás habitacións, aos dormitorios para as familias, a organización da granxa, a centralidade da biblioteca, todo sempre desde un punto de vista, a cotiá convivencia de monxes e indígenas e o compartiren uns e outros os traballos manuais. Pero, cando esa dimensión de artificio, temos a dimensión da natureza, que se pode simplificar nun doble eixo, terra e territorio, que non podemos confundir. Dimensión da terra, isto é, o terreo cultivado e explotado nas explotacións agrícolas que sirven precisamente para fundamentar, decíamos antes, non só ese autointerese que dá lugar ao incentivo, senón tamén a outro respecto e a dignidade. A procura do sustento individual do traballo agrícola, senón que alén dese territorio cultivado, está tamén, desa terra cultivada, está tamén o territorio, esa outra dimensión, a paisaxe, a natureza, o trasfondo da comunidade, o contacto directo ca natureza, que constantemente Salvador respecta. Non todo é traballo agrario, hai tamén, e daí a súa obsesión, para que non se perda o contacto cas tradicións, to go around, de vagabundeo polo bush. Critica sistemáticamente o que el chama indoor restraint, esa presión de pechamento en aulas que consistía o método protestante de aprendizaxe. Para el, as vacacións de 3 semanas no bus, o retorno, as entradas e saídas, constitúen unha dimensión fundamental, precisamente motivada porque non só está pensando en terra, propiedade e traballo agrícola, senón tamén nunha dimensión fundamental como áncora da comunidade e a dimensión do territorio. De feito, entende que a perda do territorio dá lugar ao que en Europa se chama homesickness. Podemos mesmo decir, por as razóns que logo se verán, que é a auténtica perda da patria, Heimatlosigkeit, a perda da patria, porque a perda do territorio, a raíz enteira da comunidade, o medio ambiente, no seu sentido estricto, no que se desenvolve a vida tradicional que el desexa todo momento compatibilizar cas achegas da civilización, de tal xeito que ningunha predomine sobre a outra. Daí, precisamente, di el, esa nostalgia, despois de moitas investigacións, resulta que unha causa de mortandade que se nos escapaba e que fixo fracasar o grande experimento era precisamente a nostalgia, morriña, diríamos, propia expresión causada por esa perda de referente do territorio comunitario. Ven aquí tamén esa tensión de autonomía, autenticidade, terra, traballo, dignidade, pero tamén unha remanencia esencial no territorio e, polo tanto, no estado de natureza.
Tensión insoluble, por certo, pero a vontade, precisamente, de non inclinarse cara a unha das dúas. En quinto lugar, chamo a atención tamén sobre outra dimensión, diríamos así, ciencia-arte, que tentamos de solventar neste congreso, onde, como podemos onte comprobar, a dimensión musical constituiu un salto cualitativo na nosa apreciación do abate que entra polos sentidos e non interpela somente aos nosos principios ou nosos valores. Estatística e música, ciencia e arte. Esa atención aos feitos leva ao abate moito antes de que lle fixeran chegar a inquisa de Nightingale para o conxunto do imperio a facer estatísticas sociais, pesos, medidas, realmente algo sorprendente que mesmo chamaba a atención dos médicos presentes onte na exposición, o cuidado de que nos anos 50 do século XIX, aínda nacendo a estatística social, aínda non fora, por certo, admitida Nightingale na sociedade do Reino Unido, na sociedade de estatística, aínda non lle permitiran presentar ninguna ponencia, e xa Salvado recollía feitos, datos, que comezan sendo simplemente datos físicos, talla, altura, peso, pero pasan enseguida familias, árboles genealóxicos, efectos de educación. Por iso, cando lle chega a inquisa colonial de Nightingale, a súa resposta ao survey é de tal calidade que Nightingale considera a Nova Nursia como unha auténtica, e así o di en reiteradas ponencias, como unha luminosa excepción no imperio. Non somente coinciden na confianza estatística e social como proba indisputable dos feitos ante esas ideas racistas da época, senón tamén coinciden nese método, e Nightingale quen fala do método Salvado, da prioridade ao physical training, a prioridade justamente á educación e ao traballo e ao exercicio físico nun sentido moitísimo máis amplio que aquel pechamento interior, indoor, se dicía, nas escolas. E todo isto, esta atención estatística e minuciosa que vemos nos escritos de Salvado, dase a man ca súa dimensión artística, e onde o vimos esa capacidade de transición e de convivencia entre o piano romántico do século XIX e a música aborixe, ese recoñecemento e admiración, ese escoitar unha música radicalmente distinta, dicindo, cito textualmente, a música australiana ten a súa parte fermosa e graciosa como a fenicia e a súa parte grave e seria como a dórica. Cantes veces teñome valido das súas cancións de baile para animalos e alentalos no traballo. O escoitarme cantar maquietou, unha das súas máis favoritas e comúns cancións, erguíanse como movidos por unha forza irresistible. Ciencia, arte, estatística e música. Chegamos así ao eixo que vertebra a cerna da súa obra. Civilización, cultura. Certo, Salvado é debedor de dúas pretensións de universalización. A visión religiosa e a misioneira, a visión ilustrada da propia idea de civilización. Pero ao propio tempo, Salvado descubre que non está en presencia dunha dying race, dunha raza decente, esmorecente, senón que ali existe unha cultura que mesmo reborda esa idea de cultura minoritaria, porque el di trátase dunha auténtica civilización. E, polo tanto, o seu aprecio e recoñecimento da pluralidade infinita das culturas non occidentais, pero tamén o seu valor intrínseco dos seus propios valores universais, independentemente da trayectoria ilustrada e fachendosa do imperio, a que ten resposta á pregunta que fixera no seu día Nightingale. Podemos civilizar os aborixes sen acabar con eles? Nos di Salvado, non é unha cuestión simple, senón un problema difícil que Deus sabe cando poderemos resolver. Aí a súa crítica radical ao racismo, a idea de que o carácter físico e moral dos australianos ten sido pintado, nos di, con cores tan falsas que a maioría os consideran como ser máis degradado da especie humana. Considérase polo xeral raquítico e mal conformado, moi semellante, e lo considera intolerable, aos mesmos brutos, chegando algúns a asegurar
que non hai a menor diferencia entre un australiano e un orangután, escribe directamente. Mesmo ten habido que non só, senón moitos, negan que o indíxena de Australia estea dotado dun alma racional. Velaí as raíces do seu excepcional método de civilización. Esa atención á hixiene, á alimentación, ao exercicio, ao valor do outro, as prácticas culturais frente a todo prexuízo etnocéntrico. Compre que teñamos sempre presente, nos di, que os aborígenes son exóticos ou estranos á nosa civilización, que non poden soportar a nosa comida, as nosas duras xornadas de traballo. Se miramos cara a eles con ollos europeos, se os consideramos de feito como europeos e tentamos educalos como tais, nos autoenganamos. O seu caso é claramente diferente ao noso e debemos leválo a nosa alta posición. Por certo, nos di, do mesmo xeito que chegamos nos mesmos, de xeito progresivo. Civilización por etapas e respectuosa que a cultura, civilización aborixe, abolindo así esa dualidade de cultura particularista a desaparecer, civilización universal a impoñerse hexemónicamente. Velaí o aromar desa perspectiva dialóxica de Salvado que no proceso de evangelización acudira moitas veces, por exemplo, a mitoloxía indíxena, o seu maravillado descubrimento da complexidade da súa mitoloxía para establecer pontes, similitudes, diferenzas para a súa evangelización. Velaí ese choque e tensión entre as dúas dimensións, civilización, cultura, universal, particular, cic and cin, valores universais, pretensións de moralidade cristiá e ao propio tempo respecto a unha cultura que, escoitándoa, se mostra dunha enorme complexidade que somente, aínda nos nosos días, estamos comezando a descubrir en todo o seu valor. A dimensión universal de catolicidade non derroga, pois, o feito de cada persona e cada pobo ter a súa propia medida de xuízo. A identidade colectiva constitúe, para Salvado, un punto partido de dotación de sentido. Esa arañeira que din os antropólogos como Geertz sobre a que habitamos os seres humanos. A tea da araña, a arañeira na que nos desplazamos. Pero isto desemboca, claro está, na consideración do outro como nos mesmos, superando mesmo aquela concepción antropolóxica dos outros significantes, os significant others, da que falaba Herbert Mead, por exemplo. Civilización, cultura, universalidade, particularidade, moralidade, eticidade, valores morais universais e tensión tamén da eticidade local que fundamenta a comunidade. En ningún lugar, penso, como a condición social das mulleres está máis presente esta doble tensión. Salvado atópase, xa algo se comentou desto, cunha peculiar estatuto das mulleres Yuit. Dunha parte, aquelas dispunhan de relativa autonomía, ritos de seu que excluían os homes, posibilidade de acceso a posicións de chamán, capacidade de dedicarse a actividades masculinas como a caza, rasgos insólitos, por exemplo, en Indonesia, Java, pero por outra parte eran obxecto sistemático de violencia de xénero, de grande perda de autonomía, de liberdade, de intercambio e de marxinación social, que conducían en ocasións ao abandono e á morte. Salvado tenta conciliar ambos os dous elementos e o seu traballo cas mulleres inscritas esa tradición, recuperando precisamente, garantindo ese mesmo nivel de educación que aos homes. Poucas cousas estaría máis orgulloso Salvado que do proceso de educación de Helena Cooper, que acabou sendo a directora oficial do posto de telégrafos e de correos de Nova Nursia. Como di na súa relazione, nin en soños tiña eu imaginado ver en 1874, 28 anos despois de esforzos, establecida naqueles paraxes a comunicación telegráfica e o servicio de correos oficialmente a cargo baixo a dirección dunha muller indíxena. Isto era para él, segundo as súas propias palabras, un dos seus máis grandes lotos. E isto nos vai reconducindo xa cara a final da intervención a outra tensión, que é precisamente a tensión individuo, comunidade, poboación, pobo, que entendo que é decisiva e debedora desta
última civilización, cultura. En efecto, valorando a súa autonomía, mesmo a súa autodeterminación personal, os seus dereitos individuais, a capacidade de incentivos e esa concepción da dignidade de base individual, nunca Salvado entende que os aborixes sexan como mónadas ailladas e solipsistas vagando no ermo, centradas na súa exclusiva maximización do autointerese. Nada que ver con todo isto. Pola contra, entende que os individuos atopan inseridos na súa comunidade, que para eles aporta esa urda, diríamos en galego, esa estofa de sentido, de valor cultural, tradicións, ritos, ese complexo mítico simbólico que resulta central. E daí esa oscilación, dunha parte, a necesidade de atención ao seu benestar require da estatística, require da consideración dos aborígenes como poboación, singularizada nas súas características e, por certo, non debecente e, por certo, debedora nas súas causas de mortandade de causas ben próximas que non a conxénita inferioridade racial ou os designios de Deus. Aí se fundamenta precisamente a ruptura que fai Salvado con esa idea de Estado australiano nacendo como, a súa vez, non só Estado, senón como nación, como raza branca, estatuto, polo tanto, de cidadanía branca. O individuo aborixe, desa perspectiva de autonomía, é, para Salvado, un auténtico cidadán. A dotación de dereitos constitúe un elemento básico e fundamental. Pero ao propio tempo, isto se dobla ca súa consideración comunitaria como pobo, como grupo étnico, como povos indígenas diferenciados nas súas linguas, nas súas tradicións, e alén da colonización, por riba da nación australiana en construcción como nación blanca, protestante e que fala en inglés, situaba aos aborixes precisamente no conxunto dos seus dereitos, da súa capacidade comunitaria, na súa diferencia, na súa pluralidade que podemos ver no mapa que teñen vostedes diante. Pluralidade infinita. Recordarei simplemente de pasada que a Organización Internacional do Traballo tardou nin máis nin menos que até 1989 en recoñecer o carácter de povos indígenas. Mesmo aínda no 1957, o Convenio 107 falaba de Indigenous and Tribal Populations. E somente en 1989, o famoso Convenio 169, que é fundamental para as mobilizacións políticas indígenas da actualidade en todo o mundo, fálase de Indigenous and Tribal Peoples. Non populations, peoples. Poboacións, povos. E isto é unha distinción fundamental, porque as poboacións, na filosofía da época, claro que poden desaparecer, poden estar constituídas de individuos singulares, poden asimilarse á corrente mayoritaria. Os povos, pola contra, teñen dereitos, non son mero agregado de individuos. Non poden ser tratados desa perspectiva de inferioridade cultural porque teñen bases de seu que é preciso coñecer, pero teñen tamén dereitos á terra e ao territorio, e teñen tamén dereitos políticos de autodeterminación e autogoberno. Velaí a capital distinción entre pobo e poboación. Non é un mero agregado estatístico de individuos, por máis que respectuoso sexa o seu benestar, senón unha comunidade dotada de direitos colectivos á terra, ao territorio, ao autogoberno, a autodeterminación colectiva. Daí esa capacidade, hoxe, de feito, o pobo Yuet autorrepreséntase como Yuet People of the Noongar Nation, formando parte dunha nación india, unha dimensión interna. Pobo, nación, dimensión, identidade colectiva, no cal esta dimensión de Salvado, como se recoñece, e desto falará Paul Willow e despois por os propios aborixes das súas organizacións da actualidade, puxo as bases para esa autodeterminación non só personal, senón colectiva. Velai, pois, esta idea que se verque cara a nosa actualidade. Nada ten que ver a posición
de Salvado, as etapas de contacto e conflicto dentro das políticas públicas australianas de migración, unha primeira de contacto e conflicto, se nos di que ven seguida doutra de protección. Mesmo nesa segunda etapa de protección, que ten lugar durante a trayectoria de Salvado en Nova Nursia, mesmo ali se entendía que as misións e as reservas estaban e eran concibidas como dotación de lugares de precaria protección, mentres o proceso de extinción se producira. Non se trata, polo tanto, de desaparición da raza, non se trata somente de terra nullius, e que os aborixes son en si mesmos considerados como res nullius, como cousa bagatela do tempo que desaparecerá co esforzo civilizatorio. A perspectiva de Salvado somente comeza a ter certa presencia, sorprendentemente, despois no que se deran lugar os procesos que se narraron, e non vou repetir por parte de Xubeili na súa ponencia anterior, moi andando o tempo, cando se abandonan as tentativas de asimilación das comunidades indígenas, que comenzan as etapas de reconciliación, a lenta recoñecemento das Stolen Generations, das generacións roubadas, que se expresarían finalmente na chamativa petición de disculpas do primeiro ministro Kevin Rudd no ano 2008, e aínda hoxe é unha tarefa pendente en Australia e no resto do mundo. Detrás do aquel peculiar, insólito, por decirlo en palabras dun fermosísimo libro de Tiffany Shellan que nos acompaña estes días, de Shaking Hands on the Fringe, dese darse a man por riba das fronteiras, temos unha interpelación que non é para o século XIX, que é para nós mesmos hoxe. Falábamos este día, sorprendidos os propios organizadores do Congreso, dos concertos e da exposición, a revelación que supón este encontro para todos nós, no noso traballo persoal e nos debates colectivos sobre a obra de Salvado. Pensábamos descubrir unha illa ignota e descubrimos finalmente todo un continente, o continente Salvado que aínda queda por explorar para nós e desde a nosa interpelación para os nosos días. Moitísimas gracias. Bien, ahora muchísimas gracias, doctor Maiz, por un trabajo muy interesante, mucho, he aprendido muchísimo. Ahora pasamos a Paul Willoway, que va a tomar la palabra. Hello. Yes, look, it's a very special honour to be here as a representative of the Aboriginal people of New Norcia at this very important symposium. My fellow Aboriginal representative, Karen Ryder, at the last moment was not able to attend with me. Mi nombre es Paul Willoway y es un honor muy especial estar aquí como representante del pueblo aborígene de Nueva Norcia en este simposio tan importante. La que me iba a acompañar, también aborígene, Karen Ryder, lamentablemente no pudo viajar conmigo y está con nosotros. Before I say anything further, it is becoming commonplace in Australia at important events such as this symposium to acknowledge the Aboriginal group on whose traditional country we are meeting on, and also to pay our respects to their elders past and present. Antes que sigo, cada vez se hace más común en Australia, en eventos importantes como este simposio, reconocer el grupo aborigen y la tierra, su tierra, en lo cual nos estamos reuniendo. Y también prestar nuestros respetos a sus mayores, pasados y presentes.
As such, I would like to acknowledge the Galician people and pay my respects to your elders and leaders, past and present, and in particular, Bishop Rosanda Salvado. Así, me gustaría reconocer la gente de Galicia y doy mis respetos a vuestros mayores y líderes, pasados y presentes, y en particular la figura de el obispo Rosendo Salvado. I would also like to express gratitude to the Council for the Galician Culture and its President Ramon Valares for the invitation and arranging the generous sponsorship to come to this symposium. And I also would like to thank the Australian Embassy in Spain and its Ambassador Jane Hardy for its generous contribution that allowed me to travel here from Australia. Me gustaría ofrecer mi gratitud al Consejo de Cultura de Galicia y su presidente, Ramón Villares, por la invitación y por todo lo concernante con una sponsorización para poder participar en este simposio. También me gustaría agradecer a la Embajada Australiana en España y su embajadora Jane Hardy por su generosa contribución, lo cual me permitió viajar hasta aquí desde Australia. Firstly, I would like to share with you something about myself and my family's connection to Ninorsia. Lo que me gustaría hacer es compartir con ustedes algo sobre mí mismo y mi familia y su conexión o relación con Nueva Nursia. You may be wondering, as an Aboriginal representative, I'm not very dark-skinned, like the people you have seen in photographs. This is because my mother is Aboriginal and my father is Spanish. Not Galician, but Castilian. Sorry. However, my father and mother were not together when I was born, and I was brought up with my mother's family at Ninorsia. My surname Willoway is my mother's family name. Podéis estar preguntándoos que como representante del pueblo aborigen de Nueva Nursia no tengo la tez muy oscuro, como la gente que habéis visto en las fotografías. Esto se debe a que mi madre es aborigen y mi padre es español, y he añadido, no de Galicia, lamentablemente, de Castilla. Sin embargo, mi padre y mi madre no estaban juntos cuando yo nací y fui criado con la familia de mi madre en Nueva Nursia. Mi nombre de familia, Willoway, es el nombre de la familia de mi madre. My family are a part of the Aboriginal tribe for Ninorsia and the surrounding region, the Yuwat Noongar people. The Willoway family has had a long association with Ninorsia and the Benedictine monks, which began not long after Bishop Salvado established the Aboriginal mission there in 1947. Mi familia forma parte del grupo de aborígenes de Nueva Nursia y la región colindante que se llaman el pueblo Yuwat Noongar. La familia Willoway ha tenido una larga asociación con Nueva Nursia y los monjes benedictinos que empezó un poco después que Rosendo Salvado estableció la misión en 1847. I especially would like to mention my grandparents, who I lived with, Harold and Philomena Willoway, who lived at Ninorsia for most of their lives. They were both respected elders and played an active role in the community life at Ninorsia. And in recognition of their ties with the Ninorsia Benedictine community, my grandparents were made Benedictine oblates, and when they died, they were buried with their Benedictine scapula in accordance with their oblate rites. My grandfather was even buried wearing a monk's habit that belonged to the then abbot of Ninorsia. Quiero destacar que mis abuelos, Harold y Philomena Willoway, vivieron en Nueva Nursia por la mayor parte de sus vidas. Ambos eran respetados como personas mayores, de lo que hemos hablado,
y tomaron un papel activo en la vida comunitaria de Nueva Nursia. Como reconocimiento de sus enlaces con Nueva Nursia y la comunidad benedictina, mis abuelos fueron honrados como oblatos, ¿se dice en castellano? Oblatos benedictinos. Y cuando murieron fueron enterrados con la escápula benedictina, de acuerdo con sus derechos como oblatos. Mi abuelo incluso fue enterrado llevando un hábito que había pertenecido al entonces abad de Nueva Nursia. One of my grandparents' children joined at the age of 13 years the Benedictine Missionary Sisters of New Norcia. Her religious name is Sister Veronica. When the Aboriginal mission at New Norcia closed, the Spanish Benedictine sisters returned to Spain. Sister Veronica chose to return with them and lived in Barcelona for about 5 years. She is still a nun and is now based at a Benedictine community in the USA. Uno de los hijos de mis abuelos ingresó en la misión benedictina, las Hermanas de Nueva Nursia, a la edad de 13 años. Su nombre religioso es Hermana Verónica. Cuando la misión de Nueva Nursia se cerró, las monjas benedictinas volvieron a España. La hermana Verónica eligió volver con ellos y vivió en Barcelona durante unos 5 años. Aún es monja y ahora vive en una comunidad benedictina en Estados Unidos. The Willoway family is very proud of our long association with the Benedictine community at New Norcia. For us, it was a positive and beneficial experience where we learnt the necessary skills to participate in a modern Australia. I personally feel a very deep sense of connection to New Norcia with both its Aboriginal and Spanish heritage. La familia Willoway es muy orgulloso de su larga asociación con la comunidad benedictina de Nueva Nursia. Para nosotros fue una experiencia positiva y muy beneficiosa, donde aprendimos las destrezas necesarias para participar en la Australia moderna. Yo personalmente siento una profunda conexión a Nueva Nursia con tanto su heritage, su herencia tanto aborigen como español. As you may be aware, Bishop Salvado's primary purpose in establishing a mission at New Norcia was to Christianise and civilise the Aboriginal people of the area. It must be acknowledged that missions generally in Australia played a crucial role in assimilating Aboriginal people and cultural deprivation. It's a very complex history that needs to be considered in the context of the time and from whose perspectives it's told. Como sabéis muy bien, Salvados propósito al establecer la misión de Nueva Nursia era de cristianizar y civilizar los pueblos aborígenes de la zona. Se tiene que reconocer que las misiones generalmente en Australia tenían un rol crucial en la asimilación del pueblo aborigen y a la vez la destrucción de nuestra cultura. Es una historia muy compleja que se necesita considerar considerar en el contexto del tiempo y también tenemos que tener en cuenta desde la perspectiva de quién. There has been a lot written and said about Bishop Salvado and the Aboriginal mission at New Norcia that he established. However, the Aboriginal voice, or more correctly voices, about this is still emerging. Some of this has been positive and some of this has been negative.
Se ha escrito mucho sobre Rosendo Salvado y la misión de Nueva Nursia que él estableció. Sin embargo, la voz aborigen, o más correctamente, las voces, aún ahora están apareciendo sobre toda esta historia. Algunas de estas voces hablan en positivo y otros en negativo. In addition to the positive outcomes, there are Aboriginal people who have said they did not benefit from the experience of eunortia. Some have highlighted the harsh treatment they received as children in the residential institutions during the time at the mission. Tenemos los resultados positivos de la misión. Sin embargo, hay miembros de la comunidad aborigen que han dicho que no recibieron ningún beneficio de su experiencia mientras que vivían en Nueva Nursia. Algunos han subrayado el tratamiento muy duro que recibieron como niños en la institución residencial durante su tiempo en la misión. Only a few Aboriginal people remain living at eunortia, with most Aboriginal people with family connections to eunortia living elsewhere. To help maintain our ongoing connection to eunortia, the Eunortia Aboriginal Corporation, as I'll call it the corporation, was established in the early 1990s. Muy pocos aborígenes quedan en los alrededores y viviendo en Nueva Nursia, ya que la mayoría de la gente se han mudado a otros lugares. Para ayudar a mantener nuestra conexión con Nueva Nursia, se estableció a principios de los años 90 la New Norcia Aboriginal Corporation. The corporation formally represents the Aboriginal people of Eunortia and works in partnership with the Benedictine community of Eunortia to ensure the Aboriginal heritage of the place remains visible. Esta corporación representa formalmente el pueblo aborigen de Nueva Nursia y trabaja conjuntamente con la comunidad benedictina del monasterio para asegurar que la herencia cultural de los aborígenes en el lugar siempre queda visible. In this bicentennial year of Salvado's birth, the corporation has been collaborating with the Benedict community in events commemorating Bishop Salvado's life and legacy. En este año de bicentenario del nacimiento del obispo Salvado, la corporación ha estado colaborando con la comunidad benedictina en los eventos que conmemoran su vida y su legado. As part of this, the Benedict community has produced a Salvado Bicentennial souvenir booklet. I've given Ramon a copy, which was launched on his birthday, the 1st of March, in Eunortia after a commemorative mass. Como parte de los eventos, la comunidad benedictina ha publicado una especie de pequeño libro, un catálogo sobre Rosendo Salvado y su bicentenario, como un souvenir. Esto fue presentado el 1 de marzo, su cumpleaños, en Nueva Nursia, después de una misa conmemorativa. The Benedict community invited the corporation to contribute a message for the booklet, and I would like to share that message with you. La comunidad benedictina invitó a la corporación a contribuir con un mensaje en el catálogo, el libro, y me gustaría compartir este mensaje con ustedes. On behalf of the Eunortia Aboriginal Corporation, we extend our congratulations to the Benedictine community as they celebrate the bicentenary of the birth of their founder, Bishop Rosendo Salvado. En nombre de la Corporación Aborigen de Nueva Nursia, ofrecemos nuestras felicidades a la comunidad benedictina en este momento de celebrar el bicentenario del nacimiento de su fundador,
el obispo Rosendo Salvado. The establishment of the Aboriginal mission at Norcia had a profound effect on the lives of the local Aboriginal people, the Yuin people of the Noongar Nation. This coincided with much upheaval for the Noongar people who bore the brunt of the early British colony in Western Australia. El establecimiento de la misión aborígene en Nueva Norcia tuvo un efecto profundo en las vidas de los aborígenes locales, the Yuin people de la nación Yunga. Esto coincidió con much upheaval. Con gran... Sí, un refuerzo de la... Sí, con mucho desbarajuste y que conlleva sufrimiento para el pueblo Ñunga, quienes fueran, digamos, el pueblo que llevó la peor parte en los primeros años de la colonia en Australia, Western Australia. We considered that Bishop Savada was a friend of the Yuin people. Bishop Savada gained the trust of the Yuin people who helped him and his fellow missionaries survive in the bush and to establish the mission at Norcia. Nosotros consideramos que Rosendo Salvado era un amigo del pueblo Yuin. Rosendo Salvado ganó su confianza, la confianza del pueblo Yuin, que le ayudaron a él y sus misioneros a sobrevivir en el bush, prácticamente desierto, y establecer la misión de Nueva Norcia. Bishop Savada had a deep interest and respect for Aboriginal people, in which he recorded the local Noongar language, culture and customs. Those records have provided important historical information about Noongar people and our families, including being used to support the Noongar native title claim. El obispo Salvado tenía un gran interés y respeto por los pueblos aborígenes y anotó la lengua de los Noongar locales y sus costumbres. Estos documentos nos han dado mucha información histórica muy importante sobre el pueblo Noongar. Y esto se está incluyendo ahora para apoyar el reclamo del título de soberanía sobre las tierras de los Noongar. In the spirit of reconciliation, we look forward to participating in events commemorating Bishop Savada's life and his legacy. Con el espíritu de la reconciliación, esperamos participar en los eventos que conmemoran la vida y el legado de don Rosendo Salvado. In concluding, with Santiago de Compostela being a place of pilgrimage, coming here for this symposium and visiting Bishop Savada's birthplace in Tui 2 days ago has been a very special journey for me. It has allowed me to fulfill a dream, to pay homage to this great man whose legacy has deeply impacted my life. Para concluir, con este viaje a Santiago de Compostela, como es un lugar de peregrinaje, estar aquí para este simposio y visitar el lugar de nacimiento de Rosendo Salvado en Tui hace 2 días ha sido un viaje muy especial para mí. Ha permitido que yo he conseguido un sueño que tenía, que era ofrecer mi homenaje a este gran hombre cuyo legado ha impactado profundamente en mi propia vida. ¿Alguna pregunta que le quiero dirigir a él sobre todo?
I would like to thank Sue for interpreting for me today. Very much appreciated, Sue. Ramón me ha dicho que tenemos 2 minutos para preguntas y ha dicho sobre todo si tenéis alguna pregunta para Paul. O para Ramón. Chus. Una pregunta que me hicieron sobre la lengua aborigen, si todavía conservan la lengua, partes de la lengua, si la usan, etc. Would like to ask you about Aboriginal language and whether you preserve the language or parts of it, or intonation, vocabulary, or whether you make use of it or not. Mm-hmm. Yes. There are only very few fluent Noongar language speakers. Most of us know some words, but most of it's been lost in the general population. However, there's been a resurgence in people wanting to learn the Noongar language, and that sort of, as we speak, is sort of starting to happen. Que hay muy poca gente que hablan fluidamente la lengua de los Noongar. Muchos de ellos sí saben alguna palabra y otro, pero mientras que estamos hablando está empezando a resurgir la lengua. Hay un interés en recuperarlo. I have a question for Paul. As part of your role in the Aboriginal Corporation at Nunorcia, is the corporation recording stories of elders, their experiences at Nunorcia? Is that part of your process in preserving heritage and history at the community? La pregunta es que si la corporación está intentando grabar, documentar las historias de las personas mayores del pueblo Noongar. Firstly, the corporation, we're only volunteers, so we don't have much time to do the preservation kind of work. We have done some preliminary kind of sort of recording, but not very extensive. However, this year, I think, as part of the bicentennial year, and with a symposium in Perth in November, may be an opportunity for us to actually record some of our cultural stories or what Nunorcia has meant to us. La mayoría de la corporación, bueno, toda la corporación son voluntarios. Por lo tanto, hasta el momento se ha hecho muy poco. Pero hay un simposio en Perth, en el invierno nuestro, que quizás sirva como una plataforma para empezar a hacer ese tipo de documentación sobre el pueblo Noongar. ¿Sí? A question for Paul. Firstly, I'd like to say thank you very much for a very moving presentation. Thank you very much. I'd like to ask you, in the education that you received at Nunorcia, was Aboriginal culture taught at all, or was it simply transmitted verbally from the elders to the younger generations? Thank you, Paul. ¿Hablas español? Sí, sí. Pues traduce, por favor. Muchísimas gracias porque su intervención fue realmente emocionante. Como australiana que soy, creo que tenemos una deuda con la población aborigen.
y le pregunté si en la educación que recibieron en Nueva Nurcia, si recibieron instrucciones, o había algún contenido referente a la educación aborigen, o si esto simplemente se transmitía por vía más bien oral de los elders, de los mayores, a las generaciones más jóvenes. Gracias. Very good question. It was mainly transmitted through our elders. I went to, they had a Aboriginal school there, just sisters, Benedictine sisters taught, and they discouraged very much any Aboriginal, speaking in Aboriginal language, and or sort of allowing any traditional cultural practices. So, and because New Norcia was a mission for quite a long time, even in my grandparents' generation, they knew very little language. They knew some of the cultural ways, but we ended up basically being good mission Aboriginal people, and we took on the Catholic kind of life that New Norcia is. Yeah, I hope that answers your. I mean, but at school there was no Aboriginal education. No, en la escuela en Nueva Norcia, la escuela aboriginal, no se enseñaba las costumbres y la lengua. Algunas cosas sí que filtraban, muy pocas, a través de los mayores. Realmente las monjas no les gustaba y intentaban prohibir, eliminar la lengua y la cultura. Y realmente lo que pasó, como dice Paul, sus abuelos también, hasta sus abuelos estaban perdiendo ya su cultura. Y el resultado final era que buenos niños de una misión educados en la fe católica. ¿Alguien más? Sí. Yo tengo una pregunta, creo que para el señor Mike. Es que yo no sé mucho de estas cosas. ¿Es normal que se declare Terra Nullius, pues eso, una zona que se conquista? Perdón, no he oído la pregunta. Que si es normal, o sea, si hay más casos en los que una de estas colonias, una de estas conquistas inglesas, se convirtió en Terra Nullius. Sí, es normal que estas colonias británicas se convirtieran en Terra Nullius. Sí, vamos a ver, non é un caso excepcional, quer dizer que é un mecanismo tradicional dos imperios declarar, sexa que a denominación estricta de Terra Nullius ou outros, declarar, digamos, o espacio habitado por aborixes como espacio natural a libre disposición e apropiación dos colonos, tanto en América como en toda Asia. Did I translate the question? No, right. The question was it usual that the colonies in Australia were declared Terra Nullius? And Dr. Myth responded that yes, this was what happened, and that basically what it did was to allow the invader to take over the lands because it made the people invisible. The land belonged to nobody. Y con esto vamos a terminar la sesión. Doy las gracias tanto al Dr. Myth y a Paul Willoway por sus intervenciones interesantes, muy interesantes y muy emotivos también, sobre todo el de Paul. Ha sido un privilegio poder traducir para él. With this we will end this session. I thank both Dr. Ramon Myth and Paul Willoway for their papers, and in particular Paul Willoway, this very emotional paper.
that he gave us, and it's been a privilege to be able to translate it for him. I have been asked to tell you not to move from your seats, please, to stay where you are. Me han dado las instrucciones aquí de que no os mováis de los asientos, por favor. Sí, por favor, permanezcan nos asientos porque pasamos xa sin solución de continuidade a clausura oficial destes eventos. Nos acompañará o presidente da Xunta de Galicia. Moitísimas gracias, por favor. Embajadora. Estoy un poco disléxico. Bos días, bon día. Vamos a proceder al acto de clausura, muy breve. Va a intervenir en primer lugar Ramón Maiz como responsable de la dirección del simposio.
la señora embajadora de Australia también, y va a clausurar este evento el presidente de la Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. De modo que tenga palabra en primer lugar don Ramón Maiz. Muchísimas gracias, señor presidente, presidente do Consello de Cultura, autoridades. Teño que ser moi breve porque a inmensidade das achegas de Salvado que fomos descubrindo estes días, rematábamos precisamente o Congreso dicindo que tiñamos descoberto unha illa e realmente era todo un continente nas súas diversas manifestacións civilizadoras, de respecto cultural, musicais, realmente toda unha filosofía do recoñecemento, de tolerancia, e as leccións non só para o século XIX, senón sobre todo para os nosos días ao pluralismo cultural e de identidade e ao mesmo tempo a tarefa civilizatoria, esa tensión creativa na que indefectiblemente nos movemos. Sairá no seu día publicadas as actas, non vou tentar de resumir todo o que aquí se dixo, como é obvio, si quixera, en cambio, pois agradecer, comenzando desde logo polos participantes, os asistentes, e moi especialmente os nosos compañeiros australianos, colegas, amigos, dear colleagues and friends, thank you very much for the effort you've made to spend these days with us and discussing some interesting presentations. Tamén quero agradecer pois, a delegación de Barcelona australiana a súa participación tamén a de Roma, Guido Cipollone, que está por aquí, foi tamén un participante moi activo na propia organización do Congreso. Agradezo especialmente a que a embaixadora pois tivera pois non só dedicación ou apoio, senón a asistencia a todas as sesións, que agradecemos profundamente, e valoro moi especialmente que hoxe este aquí pois o presidente da Xunta para clausurar moi especialmente a súa presencia por valor que se dá a esta trayectoria dun galego universal que tantas leccións nos ten impartido. Moitísimas gracias. Embajadora. I will speak in English. I have been attempting to speak Castilian, and I am only 1 year here, so it's not yet very fluent, or at all fluent. But I will ask Sue Ballin to interpret for me. Excellencia, y Señor Maiz, Señor Viares, Señor Díaz Fieras. This has been a magnificent experience, from which I have learnt a great deal, and has been very moving, a very important time emotionally and historically for our Australia and Galicia. Sue? Ha hablado en inglés, solo lleva un año aquí y en estos momentos de clausura prefiere hablar en inglés que no en castellano. Dice que el simposio ha sido una experiencia magnífica y ha aprendido muchísimo y ha sido también muy emotivo estar aquí durante el simposio. The various papers and presentations have been multi-layered and very deep, and have covered many aspects of the great life of a Galician monk who was so humble in appearance but had such a big impact on our history. Los trabajos que se han presentado aquí han sido, digamos, muy profundos y con muchas capas de profundidad, y ha cubierto muchos aspectos de la vida de un monje gallego importante para la historia de Australia. Our Australian guests all contributed their perspectives, and some very wonderful historians among the Galicians and others who come from the University of La Coruña and University of Barcelona. It has all created a rich story,
And part of that story was Paul Willoway describing the ritual which now occurs in Australia for all official functions and many unofficial functions. Los invitados australianos han contribuido con unos trabajos magníficos, conjuntamente con otros trabajos igualmente magníficos de académicos de Galicia, de Santiago, de Coruña, de Barcelona. Ha destacado lo que Paul ha hecho al principio de su presentación, el ritual que ha hecho y que ahora nos va a explicar más, y que este ritual se hace cada vez más en Australia. And this comprises the Aboriginal person whose land on which the event is taking place welcomes people to his or her country, and in response, the person who is responding, often a government official, will pay respect to the land on whose land the event is taking place. Una persona aborigen en cuyas tierras se está haciendo un evento dará la bienvenida y el reconocimiento de la tierra, y muchas veces el representante visitante, que muchas veces es un miembro oficial del gobierno, ofrecerá sus respetos a la tierra aborigen sobre lo cual él está hablando. Bueno, cuando dice sobre lo cual, en el lugar en que está pasando el evento. And I believe that Rosendo Salvado practiced this in spirit. He created a community. It had its negative effects on the Aboriginal culture at the time, but he did embrace the people, and they, for the most part, embraced him. Creo que Rosendo Salvado, de hecho, practicó esta costumbre con la comunidad aborigen. Desde luego hubo efectos negativos, pero but for the most part, he embraced them and they embraced him. Pero por la mayor parte él abrazó y aceptó a los aborígenes, y esto fue recíproco por parte de los aborígenes hacia él. And finally, I just want to say the government and the people of Galicia have welcomed us so strongly to their country, and in return, I'd like to pay homage to Galicia and the people of Galicia, and there is no way to do this except to stand up. Lo que habéis visto pasar creo que no necesita traducción, pero lo que ha hecho la embajadora es dar las gracias a los gallegos, al presidente. Ha reconocido la tierra en que estamos, y la única manera de hacerlo es formal, tal como lo habéis visto suceder aquí. Muchas gracias. Señor presidente, señora embaixadora, señor conselleiro, profesores, amigas e amigos, son as palabras para falar desde a terra donde naceu Salvado, para seguir conmemorando nestos 200 anos de nacemento de Salvado a importancia que el tivo no pasado, ten no presente e espero que siga a ter no futuro para ser unha ponte que nos una entre Galicia e España e a Península Ibérica, porque el, como tudense, era galego e era
un pouco portugués, e tamén italiano pola súa formación italiana, por tanto era un europeo, e un europeo que pasou a gran parte do tempo fora de aquí. Non vou dicir nada esencial sobre o Congreso, porque xa os organizadores o dixeron mellor que a min. Eu só quixera resaltar que foi un encontro pensado de forma policéntrica, facendo xusticia ao seu pluralismo, ao pluralismo da figura a que quixemos conmemorar e estudar, e creo que os resultados, e non é frecuente isto, son superiores ás expectativas, porque a maior parte dos congresos acaban con frustración, con desencanto, casi perdín o tempo, non foi tan importante como pensaba. Creo que este é un caso ao contrario, que é un caso no que os resultados, mesmo algo inesperados, non só na letra, na música, na arte, nas exposicións, todo fai xusticia a esta figura impar que foi Rosendo Salvado. De modo que creo que foi un home do seu tempo, pero que estuvo en contra do seu tempo e por riba do seu tempo. Non só trasladou ideas que levaba consigo a outro lugar, senón que dialogou con elas, dialogou con ese lugar e tratou de encontrar, como se dixo por parte de varios ponentes, unha síntese nesa tensión na que aludía o profesor Maiz entre unha civilización que iba con el e unha cultura que ele encontraba. Esos debates tamén estaban en Europa, pero que el foi capaz de darlles unha dimensión máis global. De modo que creo que isto coloca a Rosendo Salvado moi por riba do que pensábamos, polo menos algúns, os máis ignorantes da súa obra. E agora quédanos o máis importante, que facer para o futuro. Creo que hai un patrimonio deixado por Salvado en Australia que temos que considerar e traer máis a Galicia e telo máis presente, e hai un patrimonio de Galicia que espero que tamén se incorpore a través de Salvado a esta propia cosmovisión e a súa propia estrategia cultural australiana que use e que utilice esta enseñanza de Rosendo Salvado. A profesora McDermott dixo no primeiro día e dixo hoxe outra vez nunha intervención se non sería posible que el fose capaz, Rosendo Salvado, de entender con tanta sutileza os problemas dos aborígenes australianos pola súa condición de galego. Este é o problema. Pois creo que sí. Eu estaría a favor desta interpretación, que el levaba consigo unha formación plural, unhas ferramentas e unhas destrezas que lle permitían ver as diferencias, e mesmo que non está diante dos ollos, aquilo que está detrás, a cara oculta da lúa, isto é un exemplo tamén do que é capaz unha figura como Salvado de representarnos no mundo. En consecuencia, tuvemos mellores resultados do que esperábamos, pero creemos que nos queda moito traballo por facer. E isto é o que nos imos encomendar e dedicar no futuro, sin esperar a que haxa outro centenario, que tal vez para os 300 anos non estaremos vivos, ningún dos presentes. Non sei se para os 200 anos da súa... para os 100 anos da súa... 150 anos, xa non digo 200 da súa morte, pero tampouco. De modo que temos que empezar moito antes. E isto é o que o Consello da Cultura espera poder seguir contribuindo coa axuda e coa colaboración de moitas outras institucións. E finalizo como empecé dicindo na inauguración que estaba moi agradecido polo amparo e polo apoio institucional que este simposio recibira, non só institucional, sino tamén personal. Hoxe quero renovalo. Primeiro, a importancia que profesores presentes e ausentes, estou pensando, Cipolone, Ana Hevich,
Peter Hawking, que nos axudaron, e Tiffany Sheehan, desde logo, que nos axudaron moito no desencadenar este congreso, na posibilidade de constituirlo como tal, pero tamén quero agradecer moito o traballo esforzado de Massimino Zumalave como músico, de Segundo Pérez no apartado máis ben religioso, de Francisco Díaz Fierros, que foi o comisario da exposición, esta magnífica exposición que inauguramos, e de Ramón Maiz, que levou a parte máis do pensamento e análise da obra de Rosendo Salvado. E, naturalmente, non teño palabras para agradecer este compromiso do Goberno de Australia, da Embaixada de Australia, da señora embaixadora de Australia e do seu agregado cultural e dos profesores australianos, non só profesores, arquiveiro, tamén o representante da Corporación Aborigen, por estar aquí presentes, e, naturalmente, o presidente da Xunta e presidente de honra desta institución, que hoxe nos acompaña e que tamén quere contribuir personalmente, penso eu, e lo dirá mellor, a esta relación Galicia-Australia a través de Rosendo Salvado, e por Rosendo Salvado chegaremos, como dixo Camões dos portugueses, a mares nunca navegados. Toca. Sí. Moitas grazas. Bos días a todos, moi buenos días, señora embajadora. Para nosotros es un honor tenerla aquí una vez más. Por segundo día he tenido la ocasión de contactar con usted y es un placer y una oportunidad el tenerla entre nosotros, y le quiero agradecer los 3 días que ha dedicado usted y sus colaboradores a Galicia y que han dedicado a este gallego australiano, Fray Rosendo Salvado. Señor Presidente do Consello, señor Comisario da Exposición, profesor Maiz, profesores, Consello de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, señoras e señores, decía o Presidente do Consello da Cultura Galega que efectivamente probablemente unha forma de conectar entre Fray Rosendo Salvado e os aboríxenes foi pola súa evolución e pola súa orixe de galego, e estou convencido de que é así. E estou convencido de que é así porque probablemente se fora de outro lugar, pois sería, non sei se mellor ou peor, pero probablemente sería distinta esa conexión. Salvando a escala, estou convencido que tamén os miles de galegos que saíron de Galicia e os miles de galegos que están nacendo agora como consecuencia de esos que na década dos 50, nos 60, no caso de Fray Rosendo Salvado, estamos falando de outro século, pero digo que os galegos que están nacendo agora nas principais cidades do mundo, de Europa e de América, nos seus xenes levan esa personalidade semellante a aqueles que saben abrazar as culturas dos demais sin perder a cultura propia. É certo que Galicia non é unha comunidade prolífica en conquistar terras. Non temos conquistadores de terras, pero sí temos conquistadores de sentimentos, temos conquistadores de afectos, como está o Deán, e estamos falando de un fraile, seguro que tamén temos conquistadores de almas. Son os nosos unhos conquistadores que reciben, pero que tamén dan, cun obxectivo moi claro, non teñen ningún obxectivo de arrebatar nada, ao contrario, teñen un obxectivo de crear algo novo. Dende logo non son un experto no mundo benedictino, aínda que parece ser que, bueno, seguro, que na miña familia próxima ou remota hai un benedictino de reconocido prestixio, pero aínda non sendo un experto, polo tanto, no mundo benedictino, como si son os profesores e as persoas que participaron neste encontro, podo dicirlles que nos lugares onde acudo como presidente da Xunta atopo un espírito esparcido por esos lugares moi parecido ao espírito que trasladou na súa obra este galego tudense e este galego universal. En calquer recuncho onde hai un galego están virtudes, insisto, a escala correspondente, virtudes de Fray Rosendo,
que levou a nova Nursia. Ten a nosa xente, polo tanto, un carácter ou unha característica primordial. E a característica primordial dun galego non é só estar nun sitio, senón ser de ese sitio. E o galego identifícase co pobo que o acolle, faise un máis, imprégnase da idiosincrasia da xente que van a ser e son os seus veciños, como penso que realmente foi o que fixo Frei Rosendo cos aborixes. Dase un dobre proceso de ensino e de aprendizaxe, un proceso de intercambio que sae unha cultura nova e unha cultura felizmente mestiza, e polo tanto probablemente unha cultura máis rica en matices, máis rica en contidos. A súa identificación con aquelas afastadas terras chega ao punto de rexeitar en varias ocasións destinos máis cómodos. En certa maneira, Frei Rosendo faise aborixe, e grazas a iso a súa misión terá unha trascendencia certamente con poucos precedentes. Podemos afirmar de xeito análogo que a emigración galega conseguirá sempre un enraizamento nos países da diáspora que poucas emigracións acadaron. A nosa xente exhibe unha capacidade asombrosa para combinar identidades. Os galegos somos brasileiros, somos venezolanos, somos argentinos, somos uruguayos, somos colombianos, somos alemáns, somos ingleses, pero sempre somos galegos. Por lo tanto, para ser de aquí, sin deixar de ser de alá, e ser de alá, sin deixar de ser de aquí. Este fraile, todo parece indicar, e está confirmado despois de estas xornadas, foi un adiantado á época. Este fraile, querida embajadora, es un adelantado a la globalización que tenía que venir, y vino. Y hay una globalización económica, eso sí, pero esa globalización económica no estará completa sin la globalización de valores compartidos. Por eso este fraile realmente es un avanzado a la globalización que aún no vino, pero que empieza a venir, que es el compartir una serie de valores que conforman a las gentes. Este fraile es un humanista, y es un humanista, es un religioso, es un literato, es un músico, es un pedagogo, es un biólogo. Casi nada escapaba de su anhelo de saber, y cada manifestación de civilización indígena era estudiada, era cultivada y era admirada y sobre todo respetada por él. Aquellas personas que no podían ver al fraile gallego un intruso sospechoso, sino alguien que quería compartir y que compartió. Y probablemente ese fuera uno de sus grandes proyectos de vida y uno de las fuentes en las que podemos beber. Un proyecto que supo defender lugares inhóspitos como en todos los foros en los que actuaba. Tanto defendió a esos lugares y a esas gentes ante el poder civil y ante el poder eclesiástico. Y efectivamente no siempre fue entendida sus preocupaciones. Cuando tuvo que ser político en defensa de esas gentes y de esos lugares, lo fue. Y cuando tuvo que vestirse de mendigo para conmover a sus interlocutores, no dudó en hacerlo. Frei Rosendo Salvado no solo trajo acá, a Galicia, el eucalipto, trajo sobre todo el orgullo de saber que un compatriota nuestro, armado con el arma favorita de los gallegos, que es la palabra, se convirtió en un mito en tierras ciertamente alejadas. Tanto aquí como allá, Frei Rosendo Salvado es sinónimo de lucha, es sinónimo de entrega, es sinónimo de sacrificio, es sinónimo de tolerancia, es sinónimo de comprensión. Y logró lo que otros no lograron nunca por la fuerza. Y esa es una de las señas de identidad de nuestro pueblo. De un pueblo sin conquistadores, pero de un pueblo
con gentes que han conquistado con su palabra y con su conocimiento mucho más que con la fuerza. Quiero felicitar ao Consello da Cultura Galega por esta iniciativa. É boa para a cultura de Galicia, é boa para Galicia, é boa tamén para España. Quero felicitar os profesores que participaron, os que diseñaron a exposición, os músicos, o mestre Iki Sinalado, que axudou a concretar toda a obra polifacética de este galego universal. E estou convencido que España debería de aproveitar a Fray Rosendo Salvado como unha sinal de amizade permanente entre Australia e España. Querido embajador, antes de despedirte, es verdad que Australia es una gran plataforma en el mar. Están ustedes rodeados de mares y de los océanos más alejados de nuestras tierras. Viven ustedes allí 23 millones de ciudadanos. La embajadora nos confirmaba en la velada nocturna que tuvimos 23 millones de australianos y son capaces de producir pastos para 40 millones de canguros. Son ustedes, por lo tanto, una gran tierra y allí vivió un gallego. Este homenaje que pretendemos darle con su colaboración inestimable desde aquí es un homenaje que queremos hacer también a los que acogieron a este gallego en esas tierras, es decir, a su país. Probablemente Fray Rosendo Salvado merecería también un homenaje no solamente el que le damos aquí, sino el que estoy convencido que ustedes le dan allí. Y dado que su nación es una gran nación flotando en el mar, ¿por qué no? No solamente tener huellas de Fray Rosendo Salvado en la tierra, sino también en el mar. Australia y el mar son sinónimos desde el punto de vista geográfico. El presidente del Consejo de Cultura Galega introducía este asunto. Este abrazo que la embajadora me ha trasladado y que yo con mucho gusto y con mucho sentimiento asumo entre el pueblo australiano y el pueblo gallego, estoy convencido que será un abrazo que fructificará en una amistad entre la embajadora y el gobierno gallego que se irá ensanchando en los próximos meses, en los próximos años. Y a tal efecto, usted sabe, señora embajadora, que Ferrol, Galicia y Australia han trabajado siempre bien y las cosas que han hecho entre Ferrol, Galicia y Australia navegan con mucha tranquilidad y con mucha autoridad por todos los océanos del mundo. Quizás, y por qué no, quizás podríamos darle un homenaje a Fray Rosendo Salvado si el gobierno australiano así lo considera oportuno. Pero qué mejor que votar un nuevo barco para la Armada australiana en los diques de Ferrol con el nombre de Fray Rosendo Salvado. Muchas gracias.